Vou recitar dous poemas pequeniños. Teño unha serie de poemas escritos durante a miña época de traballo no telemarketing. Sí, que alguén se trabucara no traballo durante 2 semanas. Estivemos de brazos caídos antes de que nos despediran a todos. Entón foi unha experiencia así un pouco alienante, bastante alienante, e para poder soportar a presión, pues escribía poesía nos ratos libres. O primeiro está publicado no último número da revista e titúlase Comprimido, e di así: brillan azuis as pupilas e a saqueta tórnase vermella sobre o corpo ocre. Os números brincan cos resultados das operacións. Estás ensimismada nos teus profundos pensamentos e diluída en teoremas matemáticos, somatorios, derivadas, integrais, como un libro que se perde nun recuncho dunha biblioteca. Camiñaste pola erva mollada pola chuvia e estirabas o pescozo interrogativa, tomando un comprimido para dor de cabeza. E así é surrealista. E o seguinte di así: as gotas ouvean a súa turbación contra os vidros. As mans das árbores están gastadas. Nesta tarde de luz cincenta e amarela, as ninfas nostálxicas pasean as súas olladas tranquilas e sosegadas. Ábrense as xanelas de novo, xa non chove e sae o sol. As teleoperadoras graves penduran os cascos en sinal de rebeldía. Convértense así en novas bailarinas dun bello ballet de pasos duros. As olladas están cansas e as vagoas baixan polas meixelas en memoria das compañeiras injustamente afastadas e marchan todas para a súa casa. O título do poema é Greve nunha tarde de outubro.